Acercámonos ao mercado de abastos de Pontevedra para ver se xa se nota o ambiente de Nadal. La gente ya compró para congelar. Ahora yo creo que la gente que no compró para congelar esperará más hacia el final. Pois si están levando a centoliña, a cigala, o camarón, un pouquiño sempre van levando. De momento esta cosa un pouco tranquila. Noutras fechas xa estaría xa a xente guardando, pero este ano esta cosa tranquila. O que si está claro é cales van ser os protagonistas sobre o mantel. Bueno, camarón e centola. A xente o que máis reclama sole ser camarón, centola e cigala. Despois tamén a cuncha, a ameixa, a babosa tamén moi boa, pero máis ou menos son as catro cousas que sole levar. Sabendo o menú, adiantar a compra pode resultarnos ben beneficioso. Por ejemplo, en el camarón y la centolla, bastante, estamos hablando a lo mejor de una diferencia de 7-8 euros en kilo. Sí, sempre, obviamente, antes sempre sale un pouquiño mellor. Tamén depende sempre da cantidade que haxa, se non ven temporal, se se mantén o tempo, entonces son moitos factores, pero bueno, normalmente algo sempre se aforra. E seguro que os nosos convidados non notarán a diferenza. Se debe cocer y después nada, esperar a que se enfríe ese agua donde se coció con un paño, mojarlo ahí y nada, envolverlo, y si es camarón en un tupper y si es centolla, nada, envuelto en ese paño y queda perfecto, perfecto, perfecto. A centola sempre, a ver, está moi viva. Nós sempre recomendamos deixala morrer ou matala con vinagre para cocela en agua fervendo. Evítase que se caian as patas, que se vacíe. E despois sempre deixala enfriar ben, cun trapiño húmedo de cocer na mesma centola a auga, envólvese e despois tamén se aísla moi ben cun periódico e deixa nunha bolsa de plástico. Aínda así, hai quen prefire agardar ás vésperas. No, todavía no. Estoy echando un vistazo. Veo que hay mucha centolla, pero todavía no. Yo no, yo prefiero poquito y fresco del día. No quiero lo congelado, no me gusta. Sexan previsores ou de última hora, na praza estaranos agardando co produto preparado.